Se é certo que todos somos fillos do noso tempo, non é menos certo que hai homes que na súa trayectoria vital son quen de facer agromar as correntes da súa época, homes que contribúen a dar pulo á historia. Arturo Noguerol Buján, funcionario público comprometido, intelectual con conciencia, foi un deles. Foino polas súas ideas sociais avanzadas, certo, mais foino tamén polos empeños nos que participou ao longo da súa vida, empresas que tiveron fonda repercusión no desenvolvemento do nacionalismo galego. Arturo Noguerol Buján naceu en Ourense, no número 1 da Rúa de Alba, hoxe Cardenal Quiroga, o 6 de maio de 1892, no seo dunha familia acomodada. O cabeza de familia dos Noguerol foi concelleiro da cidade en diversas ocasións e o seu familiar, José Lorenzo Gil, era por aquel entón presidente da Deputación Provincial de Ourense. Naqueles tempos, Ourense era unha pequena cidade de pouco máis de 15.000 habitantes, na que estaba a piques de chegar a iluminación eléctrica. Nesa pequena cidade e neses tempos coincidiron algúns dos grandes homes do galeguismo, homes que compartiron con Arturo Noguerol as súas rúas e as aulas do Instituto do Bacharelato do Posío, Otero Pedrallo, Manuel Martínez Risco, Florentino Cuevillas, homes que representaban unha nova burguesía chea de inquedanzas, culta e amante da súa terra. Arturo era algo menor, pero estivo tan vencellado a eles que rematou por formar parte da que hoxe coñecemos como xeración Nós. Tras pasar uns anos en Salamanca como estudante, Arturo Noguerol retornou á súa cidade. Tiña 23 anos e acababa de obter o título de licenciado en Dereito. O primeiro que fixo foi colexiarse e abrir despacho no número 12 da Rúa Padre Feixó. Acababa así a súa etapa de formación e comeza o período máis fructífero da súa vida. Entre 1917 e 1930, o compromiso galeguista, as conviccións ideolóxicas e a visión social de Noguerol acadan o seu máximo desenvolvemento. É un proceso paulatino de toma de conciencia e de progresiva vinculación coa terra, que coincide no tempo co resurdir do galeguismo de mans das Irmandades da Fala. Arturo Noguerol Buján foi, sen dúbida, o membro do grupo Nós ourensán que demostrou unha preocupación social máis fonda, un compromiso máis nidio coas camadas populares galegas, nomeadamente co campesiñado que el coñecía ben polas súas orixes familiares, pero tamén coa clase obreira galega. A familia de Arturo Noguerol Buján, aínda que de orixe rural, estaba asentada na cidade, o mesmo que a de Otero Pedrallo, por exemplo, e a dos outros homes do grupo Nós, cos que el compartiu inquedanzas e arelas de prosperidade para Galiza. E de todos os xeitos, Noguerol Buján coñecía ben a situación, as necesidades, os padecementos do campesiñado galego. Herdou en 1903 un pazo no que agora estamos, o Pazo da Martinga, en Cornoces, e non sabemos en que medida esta experiencia directa, vendo, coñecendo os traballos, a emigración, que tamén era moi forte nestas terras, influiu na formación dunha conciencia social en Arturo Noguerol. O certo é que el coñecía a Bricio Serantes, coñecía tamén a Antonio Buján, propietario como el, do Ribeiro, líder agrario, con Basilio Álvarez, e estas dúas amizades poideron influir dun xeito determinante na súa primeira xeira de activista social. Referímonos á súa militancia en Acción Gallega, a carón de Basilio Álvarez, do grupo de intelectuais novos que asinaron o Manifesto de Ourense, e de todos os xeitos, esta militancia agrarista de Noguerol Buján durou pouco. A partir de 1914-1915, Acción Galega entra en crise e Buján afástase totalmente do grupo de Basilio Álvarez. Lembremos que en 1917 publica un artigo moi duro onde critica a politización do agrarismo e, nomeadamente, el é o primeiro que fai fincapé no populismo, nese populismo demagóxico do abade de Beiro. O seu íntimo amigo Otero Pedrallo plasmou a súa personalidade destes anos no libro dos amigos, cando di del: Noguerol foi no galeguismo o arbitrista, o financieiro,
o home das trazas e recursos precisos para sacar adiante unhas eleccións, a edición dun libro, a carreira dun rapaz de proveito. Tiña Noguerol a palabra enxoita e fina. Arturo Noguerol, en efecto, foi peza clave do resurdir nacionalista, tanto polo alcance das súas ideas como polas súas actividades políticas e as empresas xornalísticas que acometeu. A súa intelixencia, a paixón polos tempos da fidalguía e os pazos, o seu dinamismo nos estudios xurídicos e económicos aplicados a Galicia, fixo que o seu pensamento se poida comparar co de intelectuais galegos como Risco ou Castelao. En 1917 fundou xunto con Vicente Risco a revista La Centuria, que tivo 7 números de vida. A importancia desta revista é hoxe ben recoñecida, tanto polas sinaturas nela aparecidas, como polo espírito de liberdade de cátedra e de pescuda doutros idearios e modelos literarios. Se ben non tiña posturas ideolóxicas preconcibidas nin compromiso expreso coa cultura galega, a súa publicación foi unha aventura que serviu de referente de futuros empeños. 2 anos máis tarde, e grazas á experiencia acumulada, Vicente Risco e Arturo Noguerol promoveron outra publicación que tivo máis longa vida e fonda repercusión, a revista Nós. Significou para Galiza, aínda que o consideraban algúns de segunda fila, o cerne vital para a creación da xeración Nós. Pronto sairá no Boletín Ouriense un artigo titulado A ética do gentleman, na cual declaraba exactamente cal era a realidade do que é un ser galeguista, lo que era os principios básicos de ser galego para a defensa desta terra. O 30 de outubro de 1920 saiu do prelo o seu número 1, con Noguerol como xerente e coa sede social no bufete que este tiña no número 12 da Rúa Ourensá de Padre Feijóo. Foi membro activo das Irmandades da Fala e participou na campaña das eleccións parlamentarias de 1918, na que os galeguistas se presentaban en coalición cos mauristas. Colaborou en mitis en Bentraces, Boborás, Amerca ou Celanova e recibiu con Otero Pedrallo e Vicente Risco a Francesc Cambó, o líder da Liga Catalana, na súa visita a Galicia. Formou parte tamén da delegación ourensá nas asambleas galeguistas, en especial na trascendental Segunda Asamblea das Irmandades da Fala, que foi celebrada en Lugo en 1918 e que nas súas propias palabras supuxo o xérmolo da unidade nacional de Galicia. Foi, xa que logo, laborioso militante das Irmandades as que consideraba un verdadeiro partido político. Arturo Noguerol foi un home preocupado tanto pola defensa dos labregos e dos obreiros como polo desenvolvemento do movemento galeguista. Expuxo o seu pensamento en frecuentes artigos nas revistas da época, especialmente en La Centuria, o Tío Marcos da Portela, a Nosa Terra, a revista Nós, a Villarda ou La Región de Ourense. Nestes artigos, Arturo Noguerol mostra a súa faciana máis profunda e comprometida. A visión que ten Arturo Noguerol do agrarismo é moi positiva. Considera que as sociedades agrarias, os centros de sociedades agrarias que estaban inzando na Galicia da segunda década do século pasado eran fundamentalmente unha escola de democracia. E isto por varios factores. En primeiro lugar, as sociedades agrarias eran un instrumento que tiña o campesiñado para loitar contra o caciquismo, contra os abusos de todo tipo fiscais e administrativos que padecía o campesiñado galego. Pero, ademais, na visión de Noguerol, as sociedades agrarias desempeñaban tamén unha función de socialización tanto política como de convivencia social moi importante. Lembremos que esas sociedades agrarias arbitraban a resolución pacífica de pleitos, de conflictos entre os labregos, evitándolle o gasto en xuíces e en pleitos. Finalmente, e isto era o aspecto máis positivo, demostrou na historiografía posterior, pero xa o intuía Noguerol, o aspecto máis positivo das sociedades agrarias era a relación directa que estableceron coas sociedades dos emigrantes galegos en América, de xeito que a parroquia de acá, os agrarios, e a parroquia de acolá, os emigrados, foron quen de facer máis de 400 escolas e unha manchea de obras públicas que naquela altura o Estado español non era quen de facer.
Este é precisamente o punto que máis salienta Arturo Noguerol nos seus artigos. El considera que os emigrantes e tamén os retornados tiñan que facer ás veces dunha burguesía autóctona local que se convertera en líderes desas sociedades agrarias dese movimento renovador, modernizador da Galicia rural. Por eso vía con bons ollos o agrarismo sempre e cando non derivase nesa vía populista na que o mergullara a acción gallega. Reflexiona sobre a patria con fonda emoción cando afirma: A patria está formada por aquelas ideas que primeiramente se gravaron na nosa cortiza cerebral, a xeito de copias fotográficas das percepcións que lle darán orixe e que son eixes que presidiron sentimental e xeográficamente Galicia. A patria está encarnada na lenda, na historia e no monumento, e adquire forza material no Estado cando este é o resultado dun movimento democrático e non dunha creación arbitraria. Nestes anos, xa funcionario público, móstrase firmemente comprometido co emprego do galego en todas as facetas da vida, tanto públicas como privadas. Defende a lingua galega e afirma: A lingua da terra natal é o alimento espiritual das almas sinxelas. O idioma é o bálsamo que mitiga a nostalxia do expatriado. Estendendo o idioma, engrandécense os horizontes da patria. Pero en Arturo Noguerol sempre foi unido ao sentimento galeguista coa loita pola xustiza social. Analiza o movemento obreiro e defende o boicot como forma de loita contra os abusos do empresario. Postula con forza argumental a reducción da xornada. Aboga por unha industria galega, polo regulamento dos prezos e polo abaratamento das vivendas. Apoia a libre sindicación dos obreiros ou reflexiona sobre o valor da propiedade. Noguerol foi, xa que logo, un home preocupado polos problemas sociais do seu tempo. Como defensor do mundo rural galego, analizou en profundidade o problema agrario e, como galeguista, reclamou para a nación galega a facultade de legislar sobre as cuestións sociais. Moitas das súas propostas eran en verdade adiantadas para a época. Así pretendeu establecer un seguro contra o paro, a doenza, a inutilidade e a vellez, ou buscou evitar a loita entre os traballadores e os empresarios implantando a conciliación e a arbitraxe para fuxir dos conflictos laborais. Noguerol era fundamentalmente un arbitrista, un fisiócrata que quería modernizar o agro galego pero sen conflictividade social e optando polas vías do cooperativismo, dun certo corporativismo moi querido do grupo Nós e tamén do socialcatolicismo, e fundamentalmente quere consolidar a propiedade campesiña sobre a terra. É precisamente neste punto no que Noguerol se afasta polo seu compromiso social e polos seus postulados do resto do grupo Nós. Explícome. Noguerol mantén unha postura claramente antiforal. É partidaria da redención das rendas forais en favor do campesiñado. Cando os outros membros do grupo Nós obvian ou procuran evadir este punto nos seus postulados, Noguerol xa dende o ano 18 comprométese co agrarismo e comprométese co antiforismo. Noguerol preocúpase polas condicións de traballo, polas condicións de vida deses obreiros e ofrece tamén unhas vías de solución que pasan fundamentalmente polo intervencionismo do Estado e pola creación de postos de traballo, a demanda do ferrocarril, a demanda de estradas que fixeron xa no ano 18 e tamén pola mellora das condicións de vida. Formula en definitiva unha serie de propostas que uns poucos anos despois, coa chegada á dictadura de Primo de Rivera, van a comezar a botarse a andar. A política reformista no eido laboral, sobre todo, de Primo de Rivera tivo, en certo modo, un precedente, unha primeira formulación nestes artigos de Arturo Noguerol. Esta foi, en síntese, a súa contribución á modernización, polo menos a teoría da modernización de Galicia, e tamén o que amosa o seu compromiso cos sectores populares de Galicia. Converteuse, en definitiva, no especialista do grupo Nós e tamén da xeración das Irmandades na cuestión agraria galega. Arturo Noguerol foi, pois, un home vital e reflexivo, práctico e idealista a un tempo. A maior parte da súa vida profesional exerceu de secretario de varios concellos, Pereiro de Aguiar, Avión, Rianxo ou Serantes, cando esta localidade aínda non estaba unida ao Ferrol.
Foi un funcionario comprometido con Galicia e co desenvolvemento da nosa terra, defensor dos obreiros e dos labregos. Pero foi tamén un sinxelo home de familia, casado desde 1924 con Eloísa Martínez e pai de 2 fillos. Siempre he recordado la figura de mi padre a lo largo de los años porque afectó de forma importante tanto a mi familia como a mí mismo, ¿no? La situación en que se produjo su muerte o asesinato, por llamarle realmente como lo que fue, pues condujo a que yo no pueda tener prácticamente casi recuerdos de la figura de mi padre, ya que tenía 4 años y 4 meses cuando se produjo su muerte, ni poder conocer mucho su vida y estar siempre pues recordando ciertos momentos que eran importantes o que me producían ciertas dudas. Son recuerdos instantáneos, fotográficos y no cinematográficos. Podemos relatar, por ejemplo, un viaje en barco por la ría de Ferrol, un viaje en tren, que alguna vez mi madre me decía que me callase, que no hiciese ruido para que descansara mi padre, y salía a la calle con mi hermana. Luego, cuando él llegaba a casa, pues se agachaba y me señalaba con el dedo la mejilla para que fuera a darle un beso. Y fundamentalmente 2 aspectos relacionados con su final. Por un lado, el hecho de haber ido a la celda acompañando a mi madre, y el recuerdo que yo tengo de una cantidad de gente hacinada en un local pequeño, ¿no? Eso fue bastante importante como recuerdo que yo he mantenido siempre. Después, como no dejaba de ser pequeño, era difícil que yo formulase preguntas a mi madre sobre esas circunstancias, de su muerte, de sus actividades políticas, pero con el tiempo pues he ido conociendo algunos aspectos no muy importantes que no me pueden configurar totalmente la figura de mi padre. Mais Arturo Noguerol, como aconteceu con tantos outros tras a insurrección militar que deu paso á Guerra Civil, faltoulle tempo para percorrer unha longa trayectoria vital. Foi detido nos primeiros días do mal chamado Alzamiento Nacional e recluído no castelo de Santo Antón da Coruña, acusado de propalar noticias tendenciosas. Estivo retido ata que se demostrou a súa inocencia, pero non foi liberado. La lectura que encontré recientemente de las cartas que enviaba desde el castillo militar en el que se encontraba confinado antes de ser decretada su libertad provisional, que no fue tal porque después fue trasladado al ayuntamiento, a esa celda en la que yo tengo el recuerdo, pues me emocionaron profundamente, por un lado, por lo que representa el saber que esas cartas van a ser censuradas y quizás haya que dar una imagen diferente para intentar conseguir evitar las malas consecuencias de unos criterios previos sobre la personalidad o sobre la actividad política de una persona. O párroco de Serantes ameazara de morte a corporación, incluindo a Arturo, porque o multaran ao tocar as campás da igrexa, algo que estaba prohibido por lei. Quizáis foi por iso, ou quizáis por outra causa igualmente absurda. O caso é que, na tarde do día 11 de setembro de 1936, Noguerol foi introducido con outras 12 persoas nun autobús. Un home comentoulle cun sorriso a súa muller, que presenciaba a escena: "Tranquila, hoxe dormirá en Cristián". Aquela noite, os ocupantes do autobús foron asasinados á beira da estrada, executados sumariamente sen xuízo previo. Sí que es cierto que durante muchos años y permanentemente he pretendido preguntarme a mí mismo qué haría yo si estuviera delante de un pelotón de fusilamiento, cómo podría yo afrontar
la muerte en esos momentos, cuáles serían mis sentimientos, cuáles serían mis actitudes y cuáles habrían sido los sentimientos y actitudes de mi padre en ese momento. Di don Ramón Otero Pedrallo no seu libro dos amigos: foi o seu pasamento como un espertar punxante e frío. Agardaba vivir aínda. Coil outros amigos. Todos finaron a carón da abadía Ferrolán. Con Arturo Noguerol morreu un funcionario comprometido, un pensador de proveito e un firme defensor dos intereses de Galicia. Pero se a súa morte foi absurda e inxusta, igual de absurdo e igual de inxusto sería que a súa figura pública e os seus escritos quedaran esquecidos. Esa é a razón pola que a Fundación Peñanovo, comprometida de seu co galego e a recuperación da memoria histórica, promoveu a edición de varios escritos sobre a súa vida e obra. No ano 2003, a Fundación organizou en Ourense unhas xornadas de ampla repercusión sobre a figura de Noguerol. No transcurso das cales descubriuse unha placa na rúa Padre Feijó e entregouse un busto do ilustre galeguista ao seu fillo, porque na Fundación Lois Peñanovo pensamos que paga a pena recuperar a memoria de noso e recordar e honrar a aqueles que loitaron en tempos difíciles, aqueles que fixeron país.